en un país multicolor, una bellina baixo sol, es muy famosa no a Bella Maya, siempre dispuesta a ayudar. Alegre boa era nuestra amiga Maya, a riquiña doce a Bella Maya. Maya boa siempre está, no se mundo no hay mal, no hay problema que no solucione Maya. A fe de ella doce a Bella Maya. Alexandre o Grande. É inverno. Baixo unha capa de neve grosa dormen as flores, a erva e os arbustos. Soamente o regato que pasa por aquí deixa oír o seu suave murmurio. O tempo estivo algo mellor estes últimos días e a fervenza que estaba totalmente conxelada volve ser lo que era. Iso significa que a primavera xa non tardará en chegar, pero aínda non hai vida no bosque. Únicamente todas as mañás aparece un ratiño na pradería que, desafiando as inclemencias do tempo, lávase nas augas do río. Está conxelada de todo, pero a un rato valente non lle asusta o frío. ¡Oh! ¡Que vexo ali! ¡Oh! ¡Unha moeda! ¡Oh! Seguro que alguén a perdeu durante o verán e agora a topei na eu. Lo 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 Uns días máis tarde empezan as xistras de primavera e o sol e o vento fan desaparecer a neve. A primavera anuncia a súa entrada. ¡O vento está xeado! ¡Uy! Puedo afirmar que esta non é precisamente a suave brisa de maio. Será mellor que me meta na casiña. A primavera anúnciase con tormentas e Alexandre nunca escarmentas. A ver, perdina por este lado e aquí a atoparei se non veo alguén e a atopou antes que a min. ¡Oh, mira! ¡Ahí está! ¡Ahí está! ¡Oh! ¡Fantástico, Alexandre! ¡Fantástico! ¡Es una memoria excelente! Canto o sol xa chegou a primavera. Espertade, espertade todos. Hola a todo mundo. É que non oides nada. As flores rexorden na pradería, as árbores están verdes. Espertade, xa chegou a primavera. Que chegou a primavera? Deixa que poña as lentes. Pois é certo, chegou a primavera. Maia ten razón, como sempre. Aquí xa se pode ulir a primavera. E a auga do regato canta entre as pedras, sei que non nos coitades. Si, sí, é verdade. Vou respirar profundamente o aire fresco. Despois de tantos meses de inactividade, necesito... Vide todos aquí, este é o mellor día de primavera. Todo está verde e o aire fresco e agradable. Se teño a sorte de atopar aberta a ventá dunha casa, asegúrovos que levarei unha boa farta de comida. Vamos, invítovos a almorzar. Non te faremos esperar. Esperade, non me deixedes só. Descaradas. Que pasa aquí? A que ven tanta excitación en pleno?
Willy Esparto xa non hai inverno. De repente chegou a primavera. Ai, que dís? Esquecíchelo bello refrán das abellas, Maia. Deixa a abella descansar, se non vais a queixar. O que pasa é que és un durmiñón. Vou dar unha volta. O aire é suave, o sol brilla e o céu é azul. Oh! Ai, que susto! Willy segue aí dentro. Willy, Willy! Ai, pero que é isto? De repente todo está moi frío, moi desagradable e moi húmido. Ai, socorro, vou caer a auga! É unha maneira tan boa como a outra calcar a despertar. Ai, para ser o meu primeiro día de primavera, isto é demasiado. Ai, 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 mi madriña. Ai, ai, que golpe. Mancache este Willy. Ai, queres que che diga algo? Esta non vai ser unha boa primavera. Sabes que che digo? Vou ir buscar a Flip. Ves comigo? Antes teño que comer algo, perdí moito peso e iso quítame atractivo. Ti sempre igual, Willy. A comida antes que nada. Que maravillosa mañá de primavera. Oh, Maia, vexo que tamén espertaches. Señora Tartaruga. Ai, ti, Maia, bons días. Que se divirta. Todos están de bom humor cando empeza a primavera. Bons días, Maia, a onde vas? Bons días, quero ver se Flip espertou xa. Ata logo. Pobre Maia. Pero que estades facendo? Tede cuidado. Mirade como me puxaste las as. Teño manchas por todas as partes. Perdón, señora Libélula. Con iso non me van pasar as manchas. Espere, señora, xa xas limpo eu. Quita, quita, non me toques. Hai un momento tiña as mans afundidas na terra. E agora queres me tocar as as? Facío con boa intención. Bos días. Bos días. Vai, chega xusto a tempo. Mira, isto debes á familia Nariz Vermello, que non para de remover a terra sen importarlle se ensucian ou non as persoas con clase. Vaya, deberían ter máis cuidado, non creen? Que lle imos facer? Eles só saben remover e remover a terra, pero ti vas a algures e con moita presa. Pois adiviñou-no así, eh? Eu diría que estás ansiosa por facerlle unha visita a Flip. Non se equivoca, vou no ver. Teño gana de saber como está. Oh, entón non o sabes. Ai, Deus santo! Home, Flip é tan durmiñón como o meu amigo Willy. Gustaríame ser a primeira en espertalo. Veña, ata logo. Espera, Maia, espera! Ojalá que la saiba explicarlle. Maia, agarda un momento, por favor. Sinto, pero teño moita presa porque tamén quero saber como segue Willy. Pero é que teño que dicirche algo sobre Flip. Por que? Logo pasoulle algo, está enfermo. Non, non, non está enfermo. Pero ocorreulle algo. Pois sí, podería dicirse que sí. Contemo, estou Marta con medo. Mirali, esa era a casa onde vivía. Ah, non, unha casa tan bonita, él estaba tan orgulloso dela. Ai, Flip, pobre Flip, onde está? Que lle pasou? Creo que xa imagino, a súa casa ardeu e Flip morreu. Non, non é tan horrible como estás pensando. Non mo quere dicir. Non me interrompas e escóitame con tranquilidade. Ai... Todo sucedeu hai máis ou menos un mes. A neve xa desaparecera, pero aínda soprava un vento moi frío. E os humanos queimaron a fraga porque din que así a erva medra mellor. Así foi como se queimou a casa de Flip, mentres el seguía roncando na súa hamaca de follas sen decatarse de nada. ¡Lume! Os outros escarabellos espertaron alarmados polos berros do pequeno e correron xunta as formigas para poñerse a salvo e coas arañas, que a toda velocidade se descolgaron polos seus fíos. A confusión foi total.
Todo iso é moi interesante e tamén moi triste, pero que lle pasou a Flip? Dela ainda non me dixo nada. Escoita a historia ata o final e non me interrompas. Flip espertou cando o fume entrou polo nariz e viu que lle ardía a casa. Vale, pero conseguiu sair dela ou non? Nena, non sigas interrompéndome. ¡Lume! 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 ¡Ai! ¡Ai, xa vexo que estades todos aquí! Sí, estades todos ou non estades todos. Vamos ver, vou vos contar. Un, dous, tres, catro, formigas vermellas, formigas brancas, formigas negras. ¡Ai! ¡Faltan os narices vermellos! Seguramente quedarán atrapados. Vou ir buscalos. ¡Flip! ¡Flip! ¿Aonde queres ir? Non podo deixar que se queimen. Ven aquí, pode ser perigoso. Xa sei, pero teño que intentalo. Non é cousa miña, pero eu non arriscaría a vida por ti. Pero que utilidade pode ter a familia Narices Vermellos? Cando alguén está en perigo non hai que fixarse se é útil ou non. Hai que axudarlle. ¡Upalas! ¡Upalas! Un, dous, tres, catro! Un, dous, tres, catro! Un, dous, tres, catro! Un, dous, tres, catro! Alto, posición firme. Pau arriba. Auga fora! Máis rápido, non ven a auga! Ai, baixádeme daqui, baixádeme daqui! Ninguén eu rescatala! Oh, aquí hai un buraco! Ai, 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 socorro, socorro, socorro! Sacádeme daqui, sacádeme daqui, é unha orde! Ai, onde estades? Ai, onde estades? Non dou visto nada con este fume. Ai, que horror, Jesús. Non se preocupe, aquí estou eu para salvalos. A ver. Ai, que non chego. Ai, que non chego. Case. A ver se unha perte. Salve-nos. Ay, xa está, tranquilos. Que ben. Xa están a salvo, xa están a salvo. Debemos a vida, señor Flip. Moitas grazas. Como podemos agradecerllo? Ah, non foi nada, non tivo a menor importancia. Oh, teño que darlle un bico. Iso non era necesario. E ata se puxo encarnado cando a señora Nariz Vermello o bico. Case morro coa risa. Pero de que se rí? Ai, que de que me río? É que a historia non che parece divertida? Non, a señora Nariz Vermello estaba agradecida porque Flip lle salvara a vida. Pero creo que con darlle as grazas sería dabondo. Pois eu sinto-me moi orgullosa de Flip, pero estou segura de que a historia non terminou. Pois sí, iso foi todo. Pero que pasou despois con Flip? Non teño nin idea. Non sei se construíu outra casa en algún outro sitio. Como é que non o sabe? A verdade é que ninguén o viu. Aos poucos días volveu caer moita neve, así que ao mellor... Non o podo creer. Primeiro salva a vida a familia Nariz Vermello e despois morre enterrado na neve. ¡Maya! ¡Maya! ¡Espera! ¡Tens que escoitarnos! Maya. ¡Temos que dicirche algo moi importante! ¡Maya! ¡Pero é que nunca vos vou perder de vista! Vostede non tiña dereito a dicirlle iso a Maya. Non lles fales así ás persoas maiores. Tampouco cando se trata dunha persoa tan estirada como esta libélula. ¡Que desvergonza! ¡Ai, que ben! ¡Que ben me sinto agora! ¡O estómago cheo! Ai, pareceme que esa que ven aí é Maya. Flip, onde estás? Contesta, por favor, son eu, Maya. Maya, atopáchelo. Flip. Ai, cuidado, que imos chocar. É a segunda vez que dou na cabeza. Onde están os ollos, Maya? Ai, Willy. Ai, non, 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 déixate de bracillos. Que che pasa? Por que choras, Flip, onde estás? Flip, onde estás? Contesta. Temo que o coitado morreu conxelado na neve. Como podes dicir iso, Willy? Tás algunha prova? Se non é así, debería estar nalgunha parte, non che parece?
No, Willy, estoy segura de que Flip está vivo. ¿No lo crees tú también? Creo que será mejor que nos separemos, así cubriremos una zona más amplia. Vale, yo voy a ir cara al norte. No podemos perder la esperanza. Estoy segura de que huimos a topar. Adiante, Willy. Flip, Flip, ¿dónde estás? ¡Contesta! Vaya, vaya, pero qué abella tan bonita es esa. ¡Ay! ¡Espera un momento! ¡Detente, por favor! ¡Detente un momento, Maya! ¿Qué di? ¡Estoy aquí, Maya! ¡Ven aquí, por favor! ¿Es tío que me chamaches por lo meu nombre? Voy a presentar. Son Alexandre o Grande. Para ser Alexandre o Grande es bastante pequeño, pero ¿cómo sabe lo meu nombre? A verdade es que hay muy pocas cosas que yo no saiba. Yo creo que te dijo alguien. A ver, ¿quién fue? Dime. Hay un momento estabas llamando por alguien, ¿verdad? Sí, llamaba a Flip. Por casualidad no saberás dónde está. Claro que sé dónde está. Ya te dicen que hay muy pocas... Ahora entiendo por qué te llaman Alexandre o Grande. ¡Oh, la, la! Como dicen los franceses, pero no te apures. Estoy muy preocupada. Ninguém sabe dónde está Flip. Creo que ti tampoco. Sé que no te decatas de con quién estás hablando. Claro que sé dónde está. Por favor... Permíteme invitarte a mi humilde morada. Yo só quería ver a Flip. Por favor, primero entra en la casa, querida. ¡Ah! ¡Oh, qué bonito! Son antigüedades coleccionadas ao longo de moito, moito tempo. Este selo é un dos máis bellos do mundo. Está aí para tapar un burato, e na biblioteca teño un valioso pano da India que sería envexa de calquera museo, asegúrocho. Cantas cousas bonitas tes. Debe ser moi culto e case aseguraría que tamén debe ser moi rico. Opino que a cultura é moito máis importante que a riqueza, aínda que as dúas cousas son agradables. Na miña familia hai moitos catedráticos. Estou impresionada. Pero, senta, querida, ou prefires que vayamos ver antes o teu amigo Flip? Que dis? Flip está contigo. Sí, está no cuarto de hóspedes, pero sempre dorme ata moi tarde. Oh, Flip, esperta, son eu, Maya. Maya, que sorpresa! Oh, Flip. Maya. Siento-me Maya. Tanto ver que estás vivo e que non che pasou nada. Xa sabes, mala erva nunca morre. Isto ten un aspecto magnífico, queres probalo? Grazas, es moi amable, Flip. Contamo todo, estou impresionada. Pois verás, aquel lume fixo-me entrar en calor e sentei na neve para refrescarme. Eu son Alexandre Grande, un rato alegre e con talento, que nas veas ten sangue e aquí é todo un portento. Tralarilarilari, tralarilarilara, tralarilara. Oh, que é iso? Que fai tombado na neve? Aquí non se pode dormir, se queda conxelado, xa non espertaría nunca máis, e iso non é bo. Entón o ratiño trouxome a súa casa e coidou de min durante todo o inverno. Se non fose por el, non sei, as cousas poñeríanse moi feas para min, pero que moi feas. Es unha persoíña moi boa. E douchas grazas por tratar tamén o meu amigo Flip. Non sei como pagar cho que fixeches por min. Oh, non, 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 non tes nada que pagarme. Pero se queres facerme un gran favor, entón queda comigo para sempre. Non, non podo aceptar. Ridículo. Que vou facer? Conteiche algunha vez como atopei este anel, Flip? 116 veces. Pero a min non. Por que ten que molestarse? Pero Maya quere que yo conte, verdade, Maya? Si. Ai. Verás, teño un curmán que vive nun barrio residencial de Londres. Seguro que é tan educado e elegante como a ti. Un día chegou ali un rato maleducado que viña do campo e tiña moi malas maneiras. ¡Qué desgraza! Yo estaba allí de visita, ¿eh? Pueden solucionar aquel problema. Conseguí que marchase de allí, ¿eh? Como recompensa a Raíña Nai regaló un anel. Así que también conoce la Raíña Nai, ¿eh? Asombroso. ¿Asombroso?
É unha historia maravillosa. E cando ti queiras, querida, contacha con todos os detalles. Espera un momento. Ay, esta é a ocasión para liscar daqui. Non podemos marchar sen despedirnos, non está ben. Non aturo máis as súas historias familiares, unha máis e revento. Ai. Non debes esquecelo ben que te coidou o que fixo por ti. Levo esperando esta oportunidade desde hai moito tempo. Agora entendo por que non ten amigos. Debo dicirche, Flip, que non esperaba isto de ti. Ese ratiño salvouche a vida. A vida aprende a ser egoísta. Que queres dicir con iso, Flip? Cando o lume se apagou, a familia Nariz Vermello foise dalí e deixoume só e abandonado. Que noxo de vida! E ti queres facer agora o mesmo cos demais, non é certo? É que non dou aturado esas historias, ademais son inventadas. Pai, daqui a se xere para que sexan interesantes. Ti és demasiado boa, Maia. Señor Flip! É a familia Nariz Vermello. Que alegría nos dá ver que se atopa tan ben. Grazas ao ratiño. Entón xa non teremos que buscar máis raíces. De que raíces falan? Estivemos lle traendo raíces ao ratiño Alexandre para que lle curase as queimaduras. Querida familia Nariz Vermello, chegaron xusto a tempo e agora imos ir ver o ratiño. Alexandre, Alexandre o Grande. Ah, sí. Queremos que nos conte o final da historia do anel. Ui, que sorpresa! Eu quería que marcharades porque estaba desfartos das miñas historias. Non, xa saímos un momento para que nos dese un pouco o aire fresco. Si, iso, aire fresco. Podes contarnos os detalles desa historia tan emocionante? Claro, con moito gusto. Por favor, rogo vos que tomedes asento. Ay, ven, ven, ven. ¿Dónde estábamos? ¡Ay, sí! Allí estaba aquel rato maleducado que se criaron o campo con malas maneiras. Eu non sabía que facer. Entón ocorreuseme lanzar un forte ruxido como se tratase dun león. E aquel ratiño saiu correndo. Ay, a verdade é que despois deume mágoa. Logo contáronme que ese ratiño empezou a traballar como garda nunha fábrica de queixos e que en menos dun ano comera 7 queixos suizos. Queredes saber que é o que vai pasar na próxima historia? Pois empeza cunha sopa de millo deliciosa que Alexandre o Grande preparou para os seus amigos e despois, despois os 4 atópanse cun tomate inmenso e un escarabello case das mesmas dimensións chamado Germán, para terminar nunha competición moi interesante onde Willy ten que participar.